O Concello da Pobra do Caramiñal pon en marcha o Servizo de Comedor sobre Rodas, unha iniciativa que ten como objetivo achegar ou xantar as persoas que o precisan. O Concello da Pobra do Caramiñal sacará a licitación o Servizo de Comedor sobre Rodas, unha iniciativa pensada para dar servizo de comida a domicilio a persoas que viven solas e teñen dificultades para elaborar o xantar. A pasada semana aprobouse no Pleno Municipal o regulamento do servizo que se atopa agora a exposición pública. O servizo de comedor sobre rodas contará con financiamento do Plan Adicional para Gastos Sociais da Deputación da Coruña. Iniciarase como un proxecto piloto nesta localidade do Barbanza. A idea surdiu tras terse detectado dende servizos sociais durante a pandemia esta necesidade por parte de moitas persoas maiores que viven soas, ou que por diversos motivos non contan con familiares que as poidan axudar á hora de preparalo a xantar. De aí que dende área de servizos sociais que dirixe Amparo Cerecedo se decidiran a crear este novo servizo. Este servicio é un servicio que consiste en levar un menú, levar un menú, un catering en línea quente, pois as casas, aos domicilios dos veciños da Pobra do Caramiñal que así o precisen. O objetivo, sobre todo, pois é facilitar que persoas maiores ou persoas dependentes podan eh, seguir vivindo no seu entorno, pois nos seus fogares de unha maneira moitísimo máis cómoda, que sea fácil para eles e ao mesmo tempo pois tamén que teñan pois acceso a unha alimentación equilibrada e de calidade. Eh, consistirá, xa dixen anteriormente, que consistirá en levar a casa un menú, que poden ser dous pratos e sobremesa eh, todos os días de lunes a vernes, a vernes, perdón, un menú quente, un menú elaborado por nutricionistas e dietistas que teñan en conta pois, as distintas patologías que podan padecer algúns dos, dos nosos veciños e que tamén que sea elaborado pois con produtos frescos e eh, materia pois, eh, de, comercio, de comercio de elaboración de orixen galega e próxima. A intención do goberno pobrense é dispensar un xantar a domicilio de luns a venres. Os veciños que precisen o servizo poden informarse en Servizos Sociais ou no teléfono 981 83 2764. O servizo vai dirixido a maiores de 60 anos con limitación de autonomía e que non dispoñan de apoio familiar, menores de 60 anos que o precisen por diversas circunstancias e persoas dependentes que non teñan axuda para cuidados. O requisito será as das persoas beneficiarias eh, están dirigidos a persoas eh, maiores de 60 anos con limitacións de autonomía persoal e que non contan con apoio familiar. Persoas menores de 60 anos que, por circunstancias familiares, necesiten dese servizo ou persoas dependentes que carezan de axuda para desenvolverse nas, eh, na elaboración das comidas eh o a documentación que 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 fai falta sería a fotocopia do DNI, da tarxeta sanitaria, certificado de empadronamento, eh convivencia, o informe médico no seu caso, eh e os ingresos. Eh as persoas que queiran informarse destes servizos poden dirixirse aos servizos sociais, que ali lle lle informamos de de todo o que hai que facer para a tramitación. Agárdase comezar coa dispensación de entre 40 e 50 menús diarios, un servizo que poderá estenderse en función da demanda. Os objetivos específicos son proporcionar unha dieta equilibrada e nutritiva que favoreza unha alimentación xa e aceitada, individualizada para cada beneficiario, prestar un servizo complementario de outros con carácter asistencial que existen para cubrir as necesidades e ter apoio ante unha situación de emerxencia, atrasar a institucionalización das persoas usuarias e impulsar medidas de apoio á conciliación familiar e laboral.